sendo estudante de informática, vin un día un cartaz que poñía o galego nas novas tecnologías. Fun, éramos catro gatos, pero para min foi o inicio dunha das máis grandes aventuras da miña vida. Conseguí o meu primeiro emprego, coñecí xente magnífica que ainda hoxe son os meus amigos, e xuntos creamos unha empresa que fixo, mediante inteligencia artificial, a tecnoloxía lingüística de moitas linguas e as máis avanzadas da súa época do, do galego. Así que hoxe estou aquí para devolverlle un chisquiño do que me deu a esta nosa lingua. Esta palestra consiste en, a partir desas de aprendizaxes da de inteligencia artificial, ver certos paradoxos que seguramente algúns deles partillamos e plantexar o que nos piden hoxe no LG por 15. Tres estrategias que, aplicadas no presente, nos poden dar un mellor futuro. <coughs> Mirade, a inteligencia artificial É a disciplina que nos permite replicar comportamentos intelixentes dos humanos mediante computadores. O que é máis ou menos intelixente, xa o deixo a a vosa escolla. A cuestión é que estamos nun momento moi doce desta tecnoloxía, veredes por todas as partes que hai cada día cousas novas, podemos ter conversadores, podemos ter eh sistemas que se escribe un artigo, que describindo unha imaxe xeran moitas imaxes, podemos incluso aplicálo á saúde, ou mesmo temos agora o proxecto NOS, que vai ter moitísimo investimento europeo para ter tecnoloxía lingüística para a nosa lingua. A cuestión é que moitas destas tecnoloxías construen -se da seguinte maneira, mediante o que se chama aprendizaxe máquina ou machine learning, que consiste en a unha cousa que lle chaman redes de neuronas artificiais a un programa, a moitos exemplos pero moitos, moitos, moitos. Por exemplo, se queremos facer un traductor automático, precisamos ter unha frase na lingua A e outra frase na lingua B, e iso repetido miles, millóns, trillóns, toda a cantidad de que poidades de datos, e esos datos chamanse dataset. O que veño aquí a argumentar, no fondo, é que o ser humano, o noso cerebro, en realidade, partilla moito desa aprendizaxe e a cantidade de información que nos recibimos polas nosas dúas entradas, as orellas e os ollos, e as nosas dúas salidas, as mans e a boca, pois ten moita importancia en como moldea o noso cerebro. Vamos xa coa, coa primeira desas tres estrategias. Vamos a intentar utilizar todo o dataset disponible, porque ou adestramos a noso cerebro ou non o adestran. Mirade, este é un dos primeiros paradoxos, non sei se a vos vos pasou, pero oíno moitas veces. Carai, os pais falan lle galego, pero o neno saliu falando castelán. E a xente di, carai, é incríble, non? Como é posible que pase eso? Mesmo hai alguén que di, deberíamos respetar a elección do neno de por que escolleu esa lingua, non? Que moi me na Wikipedia polas noites, cale a lingua boa que teño que falar. A realidade é que o neno non escolle nada cando é pequeno, simplemente se adapta ao seu contorno e cada vez, os pais teñen unha influencia menor no contorno do neno. Mirade, hai unha parte na que me vou estender un pouquiño máis, porque esa ferida é un pouco recente, eh, que é a escola. A escola é o lugar onde propositadamente nos adestran a nosa mente. Teñen como obxectivo darnos ferramentas e moldear as nosas mentes. E con respecto á lingua, na miña familia, na xeración anterior, hai polos 70, cando entraban no cole, pois eh, a min decíanme, a min pegábanme por falar galego no cole. Eso é a xeración anterior á miña. Eu pensaba, carai, estar diante de resistentes ante un réxime dictatorial. A realidade, en canto repreguntaba, era a min pegábanme por falar galego no cole, no recreo coa miña irmá. Falamos de finais ou principios, mellor dito, dos anos 70. Despois eu, fón nos 90, máis ou menos, pola escola, xa tiñamos autonomía, E ao entrar á escola todo estaba en castelán, así que obviamente eu tamén falaba castelán. E, por tanto, relacionábame en castelán cos meus amigos e cos pais dos meus amigos, hasta que pouco a pouco pasan os anos, un vais facendo un pouco máis bello, e vai descubrindo que en moitas casas pasaba o que pasaba tamén na miña, que que falábamos galego todos. Pero entre nós xa estábamos falando en castelán, porque nos estaban programando na escola. Pero, bueno, a autonomía acababa de comezar, A cuestión é que este ano, a miña filla comeza a escola, ano 2022. E a miña ilusión era que lle falasen na súa lingua materna, igual que eu fixera unha escola infantil o ano anterior, pois, pois no cole, non? No cole de maiores. Eh, e levámolo ao cole do lado da casa, a profe falaba todo en galego e eu estaba encantado. Ata o día antes de comezar as clases, que me di «Por lei, eu vou a falar todo en castelán na clase, pero tranquilo, a túa filla eh, falarelle en galego cando me dirixe a ela». Claro, eu dicíalle, carai, unha pinga no océano non fai moito e, ademais, eu o que quero evitar é que lle pase o que me pasou a min, a miña xeración, a xeración xavarinda que falaba Guido, e as xeracións anteriores, que entramos pola porta falando galego e salimos falando castelán, non? Ao que ela, pois moi honestamente, me di, non teñas a máis mínima dúbida, en máis de 20 anos que aquí levo, eso pasou o 100% dos casos. Así que me quedé intranquilo porque as meus temores se facían realidade coa miña propia filla e decidí dar un paso e chamar ao Departamento de Normalización da Consellería. O funcionario que me atendeu notábase un pouco nervioso, pero eu só lle fixera unha simple pregunta. Na miña cidade, 100.000 habitantes, cal é a escola na que a miña filla lle poden falar galego? Se teño que atravesar a cidade, pois xa verei se podo ou non podo facelo. A resposta foi que a lei que se cumplía, e eu non negaba que a lei se cumplísen e que falara con inspección. E entón, pois, falei con inspección. E que me di inspección? Que non saben moi ben en que coles falan galeo e en cales non, que sigo descubro que me consinte a mudanza, non? O cual eu, pois, eh, mostrei o meu asombro de que no século XXI, 2022, non lle pudesen falar galego a, a miña filla na, na escola, non? O paradoxo da liberdade que tanto escuitamos. Pois non quero desvelar a conversación, porque todas estas persoas foron moi amables e me trataron moi ben, pero o resumo foi a lei é o que é e fai o que fai. E eu sinto moito, pero non podo pensar que o que fai é estirpar a lingua os galegofalantes máis novos. E que paradoxalmente nos pasamos todo o ano coa la daíña de por que se deixa de falar galego cando nas escolas pasa, pasa isto e seguro que todos vos o sabedes mellor camín. Quizáis nalgúnas non, Pero polas mañás veixo a Braulio, coa miña filla, a Braulio Tuber, como se pasea polos centros de primaria infantil, e é unha boa forma de ver o que hai. Pero bueno, non nos deprimamos ainda. Temos os medios de comunicación, e nos medios de comunicación, porque despois da escola, as persoas siguense educando na realidade nos medios de comunicación. É o grande educador despois da escola. E nos medios de comunicación, eh, na miña casa é así, non sei na vosa. Non? Temos un 6% de galego, asumindo que a TVG unha e dúas fale todo en galego, e un 90 e algo na outra, que ademais ten a sede en, na mesma cidade, todas as outras teles. Non? Entón, o paradoxal aquí é que o que non recibimos polos ollos e polas orellas, non é para nada balanceado cunha situación de igualdade lingüística, ni moito menos. E por moi habituados que estemos a esta situación, non parece moi razoable. Así que voume a lei. Que pasa coa lei? Oxe, tíamos unha palestra aquí moi interesante sobre a lei. Así, en resumo, e meténdome en terreos que non son meus, eh, cando chega a autonomía, fais unha lei e estás ante un dilema. Temos unha lingua nosa, histórica, E logo temos unha lingua tradicionalmente imposta con violencia, pero que tamén é de moitos galegos. Entonces deciden salomónicamente que sexa de obrigado uso e de dereito de uso as dúas. Pero o Tribunal Constitucional vai e di, non, o galego non pode ser obrigatorio, ten que ser opcional. E paradoxalmente a lingua que sempre se imposta é a que non está imposta e a lingua nunca imposta é a legalmente imposta por esta e por moitas máis leis. Non? Este é o escenario, este é o escenario. Sinto deprimirvos, pero xa sabedes que é así. De feito, ante isto, temos dúas opcións. Deprimirnos, chorar, podemos mesmo decirles que o que están facendo é exactamente o que queren facer, para ver se si deixan de facelo, ou actuar e utilizar no posible e dentro das nosas posibilidades e das nosas accións a tecnoloxía que hoxe temos e que antes non podíamos ter para maximizar a cantidade de entradas que temos da lingua e tamén de saídas. En definitiva, a estrategia número un é aumentar a exposición voluntaria ao galego e reducir, ou, mellor dito, compensar A exposición forzosa. Na escola temos complicado, a pesar do bo facer de moitos docentes, pero en internet hai moreas e moreas de lugares onde podemos ter moitísima información e podemos encher os nosos sentidos con, con galego. De feito, desta obsesión de que había moito bo contido, moi pouco visto, nace un proxecto moi, humilde, moi pequeniño que é agora punto gal, onde se accededes poderedes acceder a moitos creadores de contido que vos permitirán ter contidos moi interesantes eh, en galego. Segunda estrategia, ampliar o dataset, aproveitar as oportunidades. Mira, de cando era pequeno quedou o, meu, o recordo grabado. A miña boa foise de viaxe a un país estranxeiro, cruzou unha fronteira, carimbaron o pasaporte, cambiou a súa moeda pola moeda do país, e nese país había unha lingua estranxeira. E ao retornar, eu preguntaba alle, e ela fora moi feliz, pasara moi ben ese viaxe, e preguntaralle, que tal? Comprendiche este ben? E dixeme, sí, perfectamente. E eu, para un neno, que aínda non tiña pois, os coñecementos que podes ter vos e que temos da, da escola, era paradoxal que nun país estranxeiro a miña boa con estudios básicos pudera comunicarse perfectamente. Así que eso quedoume grabado e eu decidi ir a ese país, que por suposto xa sabe de Escalé, que é Portugal. E entón aproveitei o meu Erasmus para irme ao Porto, a cidade máis próxima que se pode ir unha persoa nun Erasmus en Galicia. E fun e prepareime, prepareime para falar esa lingua estranxeira. Prepareime un total de 30 horas. Para que vos fades unha idea, un B2, que é o mínimo de inglés, son unhas 600 lectivas e un C2 son unhas 1000 lectivas. E con 30 horas eu fui un tratado como un auténtico nativo. Fixen os exames, falábanme, comprendíanme, todo. Recoñecerei vos que o principio non me foi tan fácil como a miña boa, porque o meu galego xa non é tan bon como o seu. Pero pasados 15 días, se vades a Portugal, quizáis cando escuitades as radios, vos resulta un pouco extraño, Pero pasados esos quince días, o meu cerebro fixo así e esos sons encaixaban perfectamente nas letras, esas catro palabras novas xa estaban integradas. E entonces eu decía, seré, seré, será a miña familia que somos un xeños das linguas ou pasarálle máis xente? E aí chegou un murciano que me resolveu a, a dúvida, non? Es que vosotros tenéis tanta suerte con el gallego, que <laughs> eu decía, e podo gravar xo e leválo á televisión de Galicia. A realidade é que sí, que temos moita sorte co, co galego, eu eh, fago un experimento todos os anos cos meus alumnos de poñerlle un vídeo de tecnoloxía eh, en portugués do Brasil e, e o vídeo sempre acaba igual, falando de tecnoloxía e non da lingua, non? porque comprenderon todo, mesmo nenos que teñen un galego moi moi reducido. Non? Pero logo chega a inteligencia artificial e xa me dá o argumento total. Cando se crea o Google Translator para galego, como non hai suficientes exemplos de frases traducidas ao galego, que é o que fan? Ampliar o dataset, ampliar eh, os datos mediante o portugués, modificando pois, as pequenas diferencias que separan as linguas e, e as súas palabras. Non? E temos un traductor en galego gracias ao portugués, que senón non, non teríamos. Non? Estrategia número 2. Podemos, por favor, deixar de discutir se o galego e o portugués son unha lingua, unha variante máis cerca, máis longe, E, simplemente, usalo como que é objetivamente, como que os enxeñeiros de Google descubriron moi facilmente, sin ter ningún tipo de condicionamento, que é unha versión internacional do galego. É posible que vos coste, pero, se tedes un iPhone, non teredes galego, pero, se poñedes en portugués, pois, a partir dos 15 días, xa vos aseguro eu que non notades moita diferencia. Terceira e última estrategia. Coñecer o dataset global. No mundo de hoxe, sen ese dataset global, estamos perdidos. Última anécdota, último paradoxo da, da tarde. Cando estaba estudiando o mestrado en Dirección de Empresas, algúns profesores que normalmente falaban galego e tiñan os apuntamentos en galego, pasáranse o castelán. E pasadas unhas semanas, pedíronme a min e a outros compañeiros que deixáramos de intervir en, castel, en galego nas clases que oficiéramos en castelán, e igualmente nos traballos. Ao que preguntei por qué. E a resposta foi que era un mestrado internacional. O dixen que me parecía moi ben, Pero coa avisaran antes, mestrado internacional só en castelán. ¿no? Pero o paradoxal non está aquí, está en que cando eu remato este mestrado e quero facer o traballo fin de mestrado, pido facelo en inglés para comezar a miña carreira investigadora que dura hasta hoxe, e tamén mo denegan. E pareceme o grande exemplo de como o internacional a veces é máis ben unha excusa para levarnos a un terreo que a mí me parece empobrecedor que esquecer a nosa lingua e adoptar unha que é internacional, pero que a nosa tamén é internacional. E esquecer a global, que é na que, gustenos máis ou gustenos menos, se están acontecendo as maiores cousas no mundo a día de hoxe. Non? Así que, e con isto xa vou rematando, estrategia número 3. O idioma global é imprescindible. Imaginadevos se si pudésemos balancear na escola, nos medios de comunicación, as tres linguas que máis de perto ou longe nos tocan. A nosa, a súa versión internacional, a que sempre nos impuxeron e a que xa é de moitos galegos, e a lingua global, que é imprescindible hoxe. De feito, e, e con isto a inteligencia artificial volve a dar un argumento, se si alguén nesta sala me pregunta, Isaac, que linguaxe de programación utilizar ou aprender para aprender inteligencia artificial? Pois a primeira é saber inglés, porque todos os manuais e toda a información estarán en inglés. É imprescindible que socialmente teñamos este activo, non o podemos deixar escapar. E xa como conclusión, ante o gran paradoxo, e é que estamos nun momento bo e feliz do galego en canto a producción, cultura, en canto a certo estatus nos últimos anos, vese aquí no legue por 15 en todas as edicións, pero que, por outro lado, na xente nova estamos perdendo falantes a unha velocidade que dá pánico, solo se me ocurre unha cousa, que é combinar a acción que nos podemos tomar coa tecnoloxía. Para mudar ese proceso de sustitución lingüística por cuestións políticas o que estamos sometidos, que é cambiarnos a lingua por outra, e meternos en un proceso de adición lingüística de cara a unha sociedade multilingüe. Porque a sensación que eu teño é que o galego non é o objetivo, sino o no termómetro do estado do país. Así que, si me permitís, seamos inteligentes. Gracias.